Na actualidade, existen palabras pertencentes ao mesmo campo semántico ou que empregamos con significado común, pero algunhas teñen lexemas moi diferentes. A que se debe isto? A que non todas as palabras entraron na lingua ao mesmo tempo. As palabras patrimoniais introducíronse moi cedo e evolucionaron sufrindo moitas transformacións. Por outra parte, as palabras cultas entraron de forma tardía, polo que non sufriron tantas transformacións e a súa forma asemíase bastante ao termo latino original. Por exemplo, dicimos abella e abellón, pero tamén apicultor e apicultura. Usamos palabras como ollo e ollar, xunto con outras como óculo e oculista. Por último, tamén dicimos pedra e pedraría, non? Aínda que tamén petróglifo. É así, digo choeu.